Kipling é un escritor, bueno, foi un escritor nacido na India, de pais británicos, con 7 anos ele volveu para a Gran Bretaña, pero rematou vivindo en América, e é, sobre todo, coñecido por ser o autor do Libro da Selva. Pero neste caso, este libro titúlase Contos de Así Foi, porque el escribía para a súa filla unhas historias que logo, anos máis tarde, foron publicadas nesta especie de recopilación, digamos, non? E é que os nenos ás veces fan preguntas que parecen pura lógica, pero que son difíciles de contestar, non? Por exemplo, pois de onde lleven a chepa o dromedario, non? Ou por que o elefante ten a trompa tan longa? Pois todas esas preguntas Kipling respondeas aquí, pois dun xeito curioso, digamos. Contos de Así Foi.